Despois de varias semanas de formación, os 15 desempregados que participaron no segundo plan de formación especializada de Vilagarcía xa contan cos coñecementos necesarios para integrarse no mundo laboral. Esta formación impártese grazas á colaboración das empresas Fundivisa, Tuneureka e Meicatec. Agradecer ás tres empresas, a Fundivisa, a Tuneureka e a Meicatec, por volver a incorporarse outra vez. Iniciou Fundivisa, pero agora son xa tres empresas as que están dando unha oportunidade dobre, unha oportunidade primeiro de formación a xente, a veciños e veciñas da nosa cidade para conseguir un obxectivo moi claro, que é conseguir un emprego. Dos 14 participantes que conseguiron rematar o curso, xa que un atopou traballo antes, 9 deles comezarán a traballar cun contrato de 3 meses. Podemos calificar esta segunda edición todavía con maior éxito, porque o número de persoas que vai a quedar empregadas pois nestas tres empresas de 14 pois vai a ser un número bastante alto. Entre os obxectivos perseguidos, pois dende logo podemos calificalo con un éxito porque van a ser 9 persoas. No caso dos contratados por Fundivisa xa comezaron a traballar hai 2 semanas. Dende as empresas valoran a cualificación destes traballadores. Y en términos generales, reseñar que el sector del metalmecánica siempre ha sido carente de mano de obra cualificada. Esto para vosotros es un inicio de una andadura, empezáis un proceso largo. La formación vale para haber entrado en las empresas, pero bueno, aún quedan unos añitos para llegar a ser verdaderos profesionales y suerte a todos en el periplo. Dende o Goberno vilagarcián xa pensan na celebración do terceiro plan de formación, agardando que máis empresas se sumen para poder obter máis contratos profesionais.